A música e o espectáculo, xunto coa crítica, o humor e a sátira, foron os protagonistas do arranque do Entroido pontevedrés. O pregón da comparsa Solfamidas xa facía presaxiar que ian a ser unhas festas cheas de diversión e de crítica local e nacional. E así foi. O Entroido comezou coa choiva en forma de lágrimas de alegría e colores tocando bombo. E continuou na xornada do sábado cun desfile longo pero moi esperado. Durante máis de 4 horas os pontevedreses desfrutaron de baile, de cor e de música, pero tamén de moitas sátiras, as máis aplaudidas, a agresión do camioneiro a dous ciclistas cun martillo ou as luces do Nadal vigués. Tampouco faltou o dúo Franco-Santiago Abascal ou a crítica á política migratoria cunha representación do barco Aquarius. A crisis do comercio local tamén estivo moi presente, con numerosos escaparates andantes das tendas máis tradicionais da cidade. En canto aos premios das comparsas, Amoriños de Bora fíxose coa primeira posición, seguida de Os da Caña e dos pregoeiros destas festas, os Solfamidas. Un entroido que continúa con concurso de murgas e coa tan esperada Noite Pirata, que se celebrará mañá a partir das 10 da noite.